O Plan da Coruña xa está en marcha. Agrupa 10 concellos: A Coruña, Abegondo, Arteixo, Bergondo, Betanzos, Cambre, Carral, Culleredo, Oleiros e Sada. Un plan que beneficia a 400.000 persoas e co que se prevé un incremento do 52% no uso do transporte público. Que significa iso? Que deixarán de circular pola área metropolitana 7.000 vehículos ao día, o que se traduce diminuir as emisións de CO2 á atmósfera en 3,5 toneladas ao día. Abrimos 18 novas rutas e implantarase a tarxeta TMG, coa que poderán desplazarse polas diversas zonas a prezo bonificado e con transbordos gratuitos. Co que, por exemplo, un veciño de Abegondo que vai ao Hospital da Coruña pasará de gastar 2,61 euros a 1,10 euros. 1,5 euro de aforro. E unha moza de Sada que vai á universidade reducirá o seu gasto de 2,51 euros por viaxe a 1,10. Unha diminución media do 50% nos distintos desprazamentos. Un aforro que roldará os 600 euros anuais por persoa. Para elo, investiránse 27,5 millóns de euros entre as diversas administracións, dos que un 75% corresponde á achega da Xunta de Galicia. Para o ano 2015, queremos chegar a 35 millóns de desprazamentos no transporte público da área da Coruña. Iso é un país en movimento. O Plan de Transporte Público Metropolitano da Coruña xa está en marcha. Súbete a él.